imos a falar do reinado de Felipe II. Felipe II era o fillo de Carlos I, ou de Carlos V, que tuvo ca súa muller, que era Isabel de Portugal, unha filla do rei de Portugal, que tamén era prima súa. Bueno, Felipe II non se criou fora de Castela, senón que se criou aquí, en Castela, e a maiores, aparte de ser rei de Castela, Aragón, de todas as posesións que lle deixou o seu pai Felipe II, pois resulta que a morte de o rei de Portugal, de Don Sebastián, que era primo seu, pois, como non había sucesión, pois el conseguiu ser coroado, ser nomeado rei de Portugal, proclamado rei de Portugal polas Cortes de Tomar. Actuou moi rapidamente, chegou a Portugal co seu exército e tamén foi proclamado rei de Portugal, co cual decíase que no Imperio de Portugal, Felipe II, perdón, non se poñía nunca ao sol, porque abarcaba todo o mundo. Sempre era de día en algunha das partes do seu imperio, porque había que sumar ao imperio hispánico, que está aquí de color naranxa, e había que sumar o imperio portugués, que é todo isto que está en verde. Aquela división do mundo que se fixo polo Tratado de Tordesillas xa desaparecía aquí. Seguían sendo dos reinos diferentes, pero estaban gobernados polo mesmo rei. Bueno, aquí, ao principio do tema, ven unha señora que é María Tudor. María Tudor era a raíña de Inglaterra, era prima tamén, curmá, de Felipe II. Bueno, non, realmente era tía, era curmá de Carlos I, de seu pai. Era a filla de Enrique VIII e de Catalina de Aragón. Xa falamos de que Enrique VIII divorciouse de Catalina de Aragón para poder casarse con Ana Bolena, e iso levou a que se convertise, bueno, se separase a Igrexa de Inglaterra de Roma, e que a partir dese momento foran protestantes anglicanos, que como se chama habitualmente. Bueno, cando morreu Enrique VIII, sucedeu no seu fillo, pero este morreu, reinou un ano ou dous, non moito tempo, e despois sucedeu a súa filla María Tudor. E Felipe II casouse con María Tudor, e foi un matrimonio que só durou 4 anos porque ela morreu pronto, e non tiveron fillos. De chegar a ter fillos, pois o reinado de Felipe II, pois tamén, imaginade que iso seguir hasta hoxe en día, tamén incluiría a Inglaterra, pero non foi así, porque ao morrer María Tudor, pois pasou a ser raíña de Inglaterra a súa irmá Elizabeth ou Isabel I. Bueno, e volvemos aquí a Felipe II, e vamos a ver algúns problemas que tuvo durante o seu reinado, por seguir un pouco a orden que ven aquí no libro, algúns problemas que tuvo dentro dos seus reinos, dentro de España. Bueno, un dos problemas máis gordos que tuvo foi a rebelión das Alpujarras, dos mouriscos. As Alpujarras son unha zona montañosa que está na provincia de Granada, no sur, en Andalucía, e aí, despois da conquista do Reino de Granada, quedaran moitos musulmáns que teóricamente se convertiran ao cristianismo, pero que realmente non se convertiran. Eles aparentemente facían como que eran cristiáns, pero mantiñan pois unha serie de o sea, en privado practicaban o islamismo e seguían sendo árabes, e incluso pois estaban medio conchavados cos piratas berberiscos e co Imperio Otomán, e estaban intentando preparar pois unha invasión que a partir do Imperio Otomán pois volvese a invadir e a ocupar o sur da Península Ibérica. E un señor, Fernando de Córdoba e Valor, que se fixo chamar Aben Humeya, decía ser descendente dos Omeyas, da dinastía dos Omeyas, Humeya é o mismo, proclamouse pois rei destes mouriscos, e houve unha guerra
que durou 2 anos. Aí Felipe II mandou a un dos seus mellores xenerais, que era Xoán de Austria, que era medio irmán seu, era un fillo bastardo que tuvera o emperador Carlos I, o seu pai, con unha alemana, con Bárbara Blomberg, e este home foi o que someteu a estes mouriscos, e para evitar que se volvera a provocar esta rebelión dos mouriscos, pois estes mouriscos das Alpujarras foron repartidos polo resto das cidades de Castela. Foron mandados por separado a distintas cidades e impediuselles volver a vivir na zona das Alpujarras, en Granada. Bueno, pois eso por un lado. E outro problema que lle deu moi mala fama a Felipe II foi o caso de Antonio Pérez. Antonio Pérez era o seu secretario privado, que se viu involucrado pois nun caso de asesinato. E este home, a verse involucrado nese caso de asesinato, pois ele era aragonés de orixen e marchouse para Aragón. E en Aragón existía unha figura que xa vimos que era o Xusticia Maior de Aragón, que era ese cargo que era o encargado de que o rei cumprise as leis do reino. E entonces este Xusticia Maior pois protexeu a Antonio Pérez e decía que por ser aragonés tiña que ser xulgado ali, que non tiña por que meterse o rei, e todas estas historias, e o rei mandou a Inquisición, detuvo, houve unha revolta en Aragón porque se viron violentados os seus privilexios e as súas leis, e tuvo que mandar ao exército e, entre outras cousas, pois cortoulle a cabeza ao Xusticia Maior de Aragón, que se chamaba Juan de la Luza, e controlou a rebelión de Aragón. Este Antonio Pérez foi un tipo moi curioso porque aínda así conseguiu fuxir, e fuxiu a Inglaterra, e desde Inglaterra dedicouse a difamar continuamente a Felipe II. Entre outras cousas, pois decía que trataba moi mal a seu fillo Carlos, que era o príncipe de Asturias, o herdeiro da coroa, e este home Carlos debía estar moi mal, debía ter moitos problemas físicos e mentais, e acabou morrendo moi novo. Entonces Antonio Pérez pois difundiu esta lenda negra de que si Felipe II pois fora o que asesinara a seu propio fillo, que era un monstro e todas estas cousas, o cual pois era absolutamente mentira. Bueno, pois vistas estas curiosidades, vamos a ver como foi a política exterior de Felipe II. Si seu pai foi un gran defensor do catolicismo, el non o foi menos, incluso tanto ou máis que seu pai. E aquí a que temos aquí é a súa cuñada, a irmá de María Tudor, que era Isabel Tudor, a filla de Enrique VIII. Cando heredou o trono de Inglaterra a morrer a súa irmá, a que fora muller de Felipe II, ela volveu ao protestantismo e además fixose pois enemiga visceral e acérrima de Felipe II. E ademais, pois ela apoyouse en unha serie de piratas ingleses como Sir Francis Drake e outra serie de xente que se dedicaban a atacar as flotas e os barcos que viñan desde as Indias para España, cargados a moitas veces de ouro. Fomentou a piratería, apoyou, veremos, aos rebeldes holandeses que se rebelaran contra España en Flandres, e, bueno, pues levou a unha situación de enfrontamento entre España e Inglaterra. Felipe II intentou poñer orden, intentou ir á guerra contra Inglaterra, e mandou unha gran flota que se chamou a Armada Invencible. Bueno, isto é un pouco un nome que lle deron aos que defenden a lenda negra. Esa armada non foi derrotada polos ingleses, senón que foi destrozada un pouco polas tempestades, porque deu a volta a Inglaterra. Se temos aquí o mapa, bueno, a armada veuse por aquí, e deu toda esta volta, e aquí pillaron as tempestades e destrozaron contra as costas de Escocia, sobre todo de Irlanda. E perdeu pois aí un montón de barcos. Non se conseguiu o obxectivo de someter a Inglaterra,
e perdeuse unha parte moi importante desa armada que chaman así un pouco sarcásticamente a Invencible. De todas maneiras, Inglaterra despois organizou unha gran armada contra España, que era o que chaman a contraarmada, que esa sí que foi derrotada polas forzas españolas. Bueno, polas forzas de Felipe II. Ben, é un gran problema que xurdiu na época de Felipe II e que continuaría despois, máis adiante, foi o problema de Flandres. O problema de Flandres era que aquí, o que chamamos os Países Baixos, Bélxica, a actual Bélxica, máis ou menos aquí, Luxemburgo e a actual Holanda ou actuales Países Baixos, en esta parte de aquí prendeu o protestantismo calvinista, que viña de Calvino, de aquí, de Suiza, de Xenebra, e expandiuse por aquí e por Escocia tamén. Aí expandiuse o protestantismo calvinista. Tamén algo por Francia. En Francia os protestantes calvinistas chamabanlles os hugonotes. E os calvinistas de aquí, da parte de arriba, dirixidos por Guillermo de Orange, pois rebeláronse contra España e empezou aí unha sucesión de guerras nas que os tercios españoles tuveron que empregarse a fondo. Houbo varios gobernadores, un deles era o Duque de Alba, pero estes calvinistas, estes holandeses de Guillermo de Orange, foron apoyados, entre outros, por Inglaterra, e durante toda esta época, a de Felipe II, Felipe III e Felipe IV, pois houbo continuas guerras entre España e, entre o resto do imperio e estes independentistas. A finais de século asinouse unha tregua e despois xa a través da paz de Westfalia xa en 1648 pois xa conseguiron a independencia formal como país. Bueno, pois Felipe II o que sí que acabou renunciando e cedendo a soberanía de todos estes territorios, dos cuales unha parte permanecían leais, o que é a actual Bélxica e Luxemburgo, pero a outra parte era rebelde, a súa filla Isabel Clara Uxía, ou Isabel Clara Eugenia, acabou cedéndolle eses territorios, aquí pon Eugenia, pero en galego sería Uxía, e ao seu esposo, o arquiduque Alberto, e acabou cedéndolles estes territorios, e eses territorios constituíron a nova nación que serían as Provincias Unidas. Despois temos a Francia. Francia, aquí Felipe II herdeu as guerras que mantiña seu pai. Seu pai mantiña Carlos I contra Francisco I de Francia, e el guerreou basicamente contra o fillo de Francisco I de Francia, que era Enrique II. Carlos I contra Francisco I, Felipe II contra Enrique II. Tamén acabou por derrotar a Enrique II na batalla de San Quintín. En conmemoración desta batalla de San Quintín, que foi o día de San Lourenzo, construíuse o mosteiro de San Lourenzo do Escorial, que como San Lourenzo foi asado nunha parrilla, pois o mosteiro ten forma, a súa planta ten forma de parrilla. E unha vez derrotado Enrique II, asinouse este tratado de Cateau-Cambrai, e aquí os tercios españois entraron incluso en París. Posteriormente, os fillos de Enrique II pois foron morrendo un tras outro, e acabou herdando a coroa Enrique IV. Este Enrique IV era o primeiro Borbón. Este primeiro Borbón era protestante, era hugonote, calvinista, pero cando chegou ao reino de Francia volveuse, convertiuse ao catolicismo para poder ser rei de Francia. E con el acabou asinando Felipe II a paz de Vervins en 1598, co cual digamos que se acabaron as guerras entre a monarquía hispánica e Francia. Bueno, aquí fala de porque se chaman hugonotes os protestantes. Estes eran os calvinistas franceses, os hugonotes, que eran unha parte importante da poboación francesa
era calvinista. Veremos que máis adiante, despois que foron os que non se convertiron ao catolicismo, despois foron expulsados por Luis XIV, que era neto de Enrique IV, deste que temos aquí. Bueno, que máis? Outra guerra que herdou Felipe II foi a guerra co Imperio Otomán, a mesma guerra que tamén mantiña seu pai Carlos I. Vemos aquí todo este gran imperio, isto que era o Imperio Otomán, e con este imperio mantiña unha guerra, como decíamos, Carlos I, Imperio Otomán intentara tomar Viena, aí mandara a seu irmán Fernando I, e despois o Felipe II pois seguiu en guerra contra eles. Aquí tamén estaba o Imperio Otomano, apoyaba os piratas berberiscos que andaban por aquí polo Mediterráneo, saqueando pois as embarcacións, impedindo o comercio e todas estas historias. E aquí formouse unha coalición, a Santa Liga, entre a monarquía hispánica, Felipe II, Venecia e o Papa. Ao mando desa frota, desa liga, dos barcos desa flota, pois iba Xoán de Austria, o mismo que acabara ca rebelión das Alpujarras en Granada, este gran xeneral de Felipe II, e este derrotou os turcos na batalla de Lepanto en 1571. Aí na batalla de Lepanto estaba como soldado un home que despois sería o máis grande escritor da lingua castelá, que sería Miguel de Cervantes. E aí perdeu o seu brazo esquerdo, Cervantes, e diría desa batalla que foi la máis grande ocasión que vieron los tiempos. E bueno, pois vemos que aquí houbo guerras por un tubo. Bueno, aquí temos un pouco o mapa do conflicto holandés, as partes en verde que permaneceron fiéis á monarquía e as partes que se rebelaron, as partes protestantes calvinistas holandesas. E o mismo que lle pasou a seu pai, pois a Felipe II tamén lle pasou todas estas continuas guerras nas que se viu metido, pois levaron a un endebedamento da coroa. Todo o ouro que chegaba de América xa estaba gastado de antemán, e dependía dos banqueiros alemanes, italianos, e en moitas ocasións incluso pois non foron capaces de pagar a tempo. E cando alguén non pode pagar, ten que declararse en bancarrota, en quiebra. E Felipe II, pois, en 3 ocasións tuvo que declararse en bancarrota. O rei máis poderoso do mundo que non podía pagar as súas débedas. Unha cousa, bueno, iremos a este ano na excursión iremos a visitar o Mosteiro do Escorial, que está moi cerca de Madrid, e aquí saltámonos unha cousa cando falaba de que Felipe II foi o primeiro que estableceu unha capital para o seu imperio, que estableceu en Madrid. E esa capital, ao lado da capital, construiu ese gran mosteiro que era o mosteiro do San Lourenzo do Escorial, do cual xa falamos, do cual isto estaba aquí, estaba buscando eu, ese mosteiro de San Lourenzo do Escorial era onde iba a pasar o verán. Ele era un tipo moi religioso, entonces tiña unhas habitacións que veremos se vamos ali, e desde aí podía escoitar a misa na basílica de San Lourenzo do Escorial. Bueno, con isto pois rematamos este punto número 3